todos. Para poder sobrevivir e manterse no tempo, a música tradicional tivo que ir facendo pequenos cambios. Un dos cambios importantes que fixo foi o papel da muller, porque a muller antes tocaba basicamente instrumentos de percusión, pandeiras, pandeiretas, cunchas, e facía normalmente en fiadas, en seráns, en cubertos, pero non había, por exemplo, mulleres gaiteiras, era moi raro. Iso afortunadamente cambiou e agora temos grandes gaiteiras que triunfan en todo o mundo. A protagonista do Lalá desta noite é un deses casos. Empezou a tocar a gaita con só 3 anos, creo que influenciada polo pai e polo avó. Cando iba ás festas e aos festivais como os de Ortigueira, por exemplo, ela miraba po escenario e decía, soñaba con que algún día estaría ali arriba. E fixo, conseguiuno e sorprendeunos a todos. No seu primeiro disco demostrounos que a súa música tiña corazón. No segundo demostrounos que ademais tiña alma de buxo. No terceiro deixounos navegar polos mares do tempo e agora está presentando xa o seu cuarto disco, no que recompila todo o que aprendeu durante todos estes anos e tamén aqueles vellos temas que aprendeu cando era nena. Vellos temas, pero con aires de futuro. Bueno, eu supoño que a estas alturas moitos de vós xa sabedes de quen estou falando, dunha gaiteira de ollos azuis e de sorriso fácil, de Susana Seivane. Ela é protagonista deste Lalá. Estamos desexando escoitala, tocar e falar, reflexionar sobre o mundo, sobre os sacrificios, sobre os éxitos, sobre o amor, sobre os homes, por que non, sobre os soños que volven e os que virán. Esta gaiteira leva 11 anos dando guerra desde que iniciou a súa carreira como solista alá polo 99 e hoxe imos comprobar que, a pesar do éxito, segue sendo unha muller cos pés na terra, iso sí, cunha sensibilidade especial pola música sentida desde os seus primeiros pasos. Susana é ademais unha muller inqueda, pero familiar e moi divertida. Unha auténtica rompedora que foi quen de tumbar ese rito tan ruín que decía que unha casa onde unha muller tocaba a gaita era unha casa embruxada. Susana adora a familia, os amigos e a música, non pode vivir sen ela. E ese é un amor confeso, unha paixón que leva no corazón, nos dedos, na pel e no seu sorriso de cor azul. Para mí é a miña paixón, é a miña vida completa, porque, como digo eu sempre, sin que sone mal, eu nacín pois con 2 pernas, 2 brazos e unha gaita, non? Entón, a gaita e a música pois estuvo comigo pois dende que nacín. Entón, a música, sobre todo a música de gaita, pois para min é a banda sonora da miña vida, non? Como unha especie de viaxe ao pasado este disco.
porque, bueno, se chama Os soños que volven, e, bueno, quería recuperar de alguna maneira eses soños, esas melodías que eu tocaba dende pequena. Pois dixen, un viaxe, pois vamos viaxar todos. E viaxaches aquí con todos, ca familia, cos músicos, con xente anónima que che mandou fotos? Sí, anunciamos na páxina web e recibimos un montón de fotos de, pois eso, de seguidores de moitas partes do mundo. Chamaslle Os soños que volven. E cales son os soños que volven? Pois eu os soños que quería que volveran eran esas melodías, que estaban como un pouco olvidadas, e algunhas delas son, para min, grandes clásicos que temos na nosa música tradicional. E apetecíame un pouco recuperalas, non? Que eses soños volveran os días de hoxe, pero para darlle as miñas cores e eso, revestilas un pouco con eses sons un pouco máis... Eu supoño que habería tamén un aprendizaxe, claro, en 11 anos un tamén mellorará, non? Como gaiteira, neste caso. Co tempo vas collendo máis salero. A música tradicional non a deixei nin desde o primeiro hasta o último. E o meu xeito de tocar, pois que os vellos da Fonsagrada, que son moi admirados para min, din esta toca como a nós. E para min iso é un piropazo tremendo. Pois eu ese xeito que... Porque eu sempre me fixei nos vellos gaiteiros. Eu penso que ese xeito de tocar, que é onde está, digamos, a esencia da miña música, creo que sí que se sigue mantendo nos 4 discos. Pero sí que foi cambiando o acompañamento instrumental. Uns arranxos, quizáis, máis innovadores, desas mesmas pezas tradicionais, non? Pero os arranxos máis innovadores, os sons máis contemporáneos, máis modernos. Pois a min gustame facer deporte, sempre me gustou, dende pequeniña sempre fixen moitos deportes e moi diferentes, fixen dende ximnasia rítmica, estuve tamén no Ballet Rei de Viana, fixen voleibol, atletismo, fixen un pouco de todo. E hoxe en día gustame moito xogar o pádel, o tenis e, bueno, andar en bici tamén. E, ademais, que para o meu traballo é algo importante para manterse de alguma maneira en forma e poder afrontar todos os concertos do ano, non? Estas son as casas máis bellas de Pravio, que é onde vivo eu. E aquí veño a por ovos. E, bueno, a verdade é que Pravio é un sitio moi tranquilo, cunha xente maravillosa, os veciños moi bons. Buenos días. Pois veño por ovos a ver se non fago a tortilla antes de chegar a casa. Pero daquela que queres, un poñocho nun cartón. Sí, se tes 2 docenas, levoas. Tedes 5 euros para os ovos. Así poida que non fajas, pero conforme os traías... Malo será. Malo será. Ala, dallo, Pali! Bueno, graciñas. Hasta luego. Chao. Aí van os ovos. Aquí nesta estás con teu pai e con túa nai. Sí. Isto en que momento foi? Bueno, tes meses. Pois aí tiña meses, non chegaría o ano e debía ser algún
non sei, algunha comunión, algunha, non sei. O look de Papá Álvaro é atómico, eh? E porque non se lleven os pantalóns. De pata de elefante, Claro. supoño. Isto é Barcelona. Sí. Naquel momento, teu pai xa tiña un obradoiro de gaitas. Sí. Daquela non sei se xa soaba a gaita na tua casa, supoño que sí. Sí. Sí, na miña casa sonou sempre. Entón eu creo que no ventre de miña nai xa estaba bailando unha muñeira ou algo. E como empezou ele a meterse a facer polo avó? Claro, un pouco ese amor que sentía e sinte o meu abuelo pois polo noso instrumento, pola fabricación da gaita, pola nosa cultura e a nosa música, pois soubo yo transmitir moi ben aos seus fillos, non? E meu pai, pois de feito, el non tiña pensado vivir en Barcelona ni nada, só tiña pensado pasar 2 anos, que eran os que lle quedaban para rematar os estudios. Bueno, comezou a estudiar ali tamén, o sea, a traballar, e coñeceu a miña nai, unha andaluza que tamén foi parar a Barcelona, e ao final eses 2 anos pois convertéronse en 15. É que había máis música galega na túa casa nese momento ou máis música andaluza? Das dúas. As dúas. De feito, os meus pais traballaban os dous, e a min os que me criaron foron os meus abuelos andaluces. Entón, eu teño un remexido moi especial. Si que por bulerías calquer día tamén te nos lanzas, non? Me lanzo calquera día. Sí, gústame moito ler. E tamén, cando vou por aí, pois sempre... Vamos, creo que todos os meus músicos, cada un cun libro. E é algo tamén que relaxa moito e que... Aparte, teño facilidade para meterme moito na historia que estou lendo, non? E gústame ler, é outra maneira de viaxar. Esta é unha peza que compuxera eu cando tiña 8 anos. Un día cheguei á clase coa profesora e lle dixen: María, mira, vouche tocar unha peza, a ver se che gusta e tal. E toquei, e claro, gustaralle moito, e cando lle dixera que a compuxera eu non o cría. Eu penso que o que máis me relaxa é tocar. Sempre que, se teño algún problema, se estou estresada, se non sei que, collo o acordeón ou collo o piano, e a min reconfortame moito a música. O acordeón é un instrumento que me gusta tamén moito tocar. Levo tocando, bueno, xa debo de levar 10 anos ou así. É un instrumento bastante complicado, este acordeón diatónico, pero, bueno, a verdade é que está ben, gustame moito.
empezaches a tocar a gaita con canto? Pois empecé a tocar o punteiro porque cunha gaita estándar non podía. Debía ter 4 anos, que foi cando me fixeron esa gaita a medida. Porque, claro, collía a gaita do meu pai e, bueno, caíame porque me arrastraban os farrapos, pesábame moitísimo no ombreiro, o sea, non podía, non daba abrazado unha gaita normal. Entón foi no meu cuarto cumpleanos cando o meu tío, meu pai e meu abuelo fixeronme esa gaita. E recordas así un momento de... Sí, sí, sí. Recordo que a miña abuela fixera un flan para soplar as velas. Recordo que pola mañá os meus primos baixaran correndo as escaleiras e eu estaba desayunando pola mañá na cociña e eu, a onde vades? Venimos agora, venimos agora. E traíame unha muñeca que me regalaran, que ainda conservo tamén. E despois de comer foi o da tarta e cando me regalaron a gaita. Depois tamén era como un xogo para min, o sea, eu xogaba moito coas bonecas, como todas as nenas, pero un dos meus xogos favoritos era escoitar música, pois eso, do que fora, non tiña por que ser só galega, e collía a miña gaita e as interpretaba con tan solo telas escoitado mellor unha vez, porque tiña moi bo oído musical, que eso foi o que me axudou para comezar tan pequena. Vamos, Brais. Pódese ou non se pode? Claro que se pode. Aquí no Obradoiro da Familia sempre é un lugar para todos. E se chegan xuntos a gaiteira, o avó e o afillado, o nivel de orgullo seivane sobe de nivel. Sobre todo o do avó, que foi quen iniciou todo isto. Agora están fillos, netos, primos, aínda que falta Álvaro, o pai, que está a piques de chegar dunha feira de Alemaña. Pero está Brais, que xa ten madeira de gaiteiro. Esta é a gaita de Brais. Tallou o abuelo, bueno, o bisabuelo. Primeira vez que vin coller unha gaita, dixen dai vai salir algo. Que era pequenina, era como a Brais, un pouco máis. Bueno, tiñas 4 anos, verdad? Sí, 3, 4. Dende moi pequena, pois, no que máis me fixaba pois, na forma de tocar e todo, pois era nel. Gustábame moitísimo pois, o xeito que tiña e que ten de tocar e fixábame moitos pois nas pezas que tocaba, nos adornos que facía, no seu xeito de entender a gaita, non? A gaita, se non se toca con gusto e afinada a gaita non sale gaita. Non dá gusto oír o gaiteiro. Pero tocando afinado, con elegancia, e con maestría como tocan agora, son unha maravilla. Estaba vendo por aquí, isto tamén debe ser Barcelona, sí. Que estás con un grupo de toxos e xestas, sí. E algún grupo máis. Sí, unha banda de gaitas na que estábamos. Ti daquela xa estabas, xa tocabas a gaita neste grupo estou tamén. Estou por aí, sí. Como recordas esta etapa? Eu recordo, bueno, pasábamelo xeñal, porque eu era a mascota da banda, porque era máis pequena. A verdade é que pasábamos moi ben, facíamos moitas viaxes, fóramos a tele. Recordo unha viaxe que fora, bueno, para min fora un sono, porque a min de pequena o meu programa favorito era 1, 2, 3. Pero alucinada, ademais, co programa. E fóramos tocar 1, 2, 3. Aparecíamos, bueno, a banda de gaitas, como de sorpresa, e Mayra, ai, quen temos aquí? Ibache preguntar quen era o presentador naquele momento, Mayra. Mayra, sí, sí. E chegáramos tocando e tal, e, bueno, falaran un pouco co director e deixáramos un pandeiro, que era onde tiña a tarxeta do premio. Anda, pois mira, sí. Estou vendo esta aquí pequena, que isto é no Chao, en Ribeira de Piquín. Sí. É a típica foto así da época, polo color, sí, polos 600, sí. Polo look. Sí. Viñades de veraneo a Ribeira de Piquín, ou que? Sí, todos os veráns. Que recordos tes así? Nada, pasábamelo xeñal. O sea, recordos, bueno, travesuras, non te podes imaginar os meus primos e min, o sea... E aí, co meu primo, o maior, pois tocábamos polo pueblo. El collía o bombo, eu collía a gaita, e íbamos por todo o pueblo, pois cando tiñamos eso, 5 anos ou así.
e dábamos todo un paseo por todo o pueblo e cando chegábamos ao punto de partida decían os veciños, bueno, agora pechade os ollos e poñede o bombo así mirando para o ceo a ver que caen, se pedras ou golosinas. Entón nos mirábamos, o sea, pechábamos os ollos e empezaban a caer golosinas e cartos. Logo repartíamos. Que ben montado, tiñades. Sí. Mira, imagino que o abuelo Seivane, pois tamén que se estaría cheo empetado de orgullo, non? Sí. De vervos por aí tocando. Juntos tamén. Tocabades coa avó, Claro, pequenos. sí. Pernas para arriba, pernas para baixo, pernas para arriba, pernas de baixo. Pernas para arriba, pernas para baixo, pernas para arriba, pernas de baixo. Pernas para arriba, pernas para baixo, pernas para arriba, niñas de baixo. Pernas para arriba, pernas para baixo, pernas para arriba, niñas de baixo. Pernas para arriba, pernas para baixo, pernas para arriba, niñas de baixo. Pernas para arriba, pernas para baixo, pernas para arriba, niñas de baixo. Pois a min o FNAC é un sitio que me gusta moito, a parte penso que está pois, facendo moito pola nosa cultura e preocupándose pois de alguna maneira pois, para mantela viva e para darla a coñecer a xente tamén. Eu en xuño do ano pasado, que foi cando saquei o último disco, pois fixen a presentación aquí e a verdade é que estuvo moi ben porque estaba ata arriba e pasamos unha boa noite. Eu vou me coller este de Bebo Valdés tamén porque este de Lágrimas Negras que fixo con Cigala me encantou. Bueno, a min gustame todo tipo de música, por suposto moita música folk, non só de Galicia, senón de fora, pois Quila é un dos meus favoritos, La Botín Surrián tamén me gusta moito, quizáis o que máis me gusta sexa Sugar Nifty, hai que escoitar un pouco de todo. E mira quen temos aquí, temos la Jaiteira. Bueno, solo hai un. Eso quer dicir que se está vendendo ben. Espero. No, creo que está funcionando moi ben. Que para os tempos de crisis e piratería e eso, pues que se está funcionando moi ben. A xente está lle gustando moito. Cando decidiches, eu quero ser gaiteira, quero en serio dedicarme a isto? Pois mira, foi a raíz de todos os ánimos que me daba a miña familia e a xente de Milladoiro. Isto debeu ser polo ano 97 ou así, que foi cando a primeira vez que colaborei nun escenario con Milladoiro, en Lugo, fora, na plaza de Santa María. E a sensación de tocar con aqueles que estabas escoitando. Aquel día sí que estaba nerviosísima porque eu estaba tocando cos meus ídolos, entendes? E estaba nerviosísima, estaba moi emocionada e fora moi especial. Esa noite non a olvido. E foi un pouco a raíz daí de que, pois iso, a miña familia, a xente de Milladoiro, sobre todo un dos seus fundadores, Rodrigo Romaní, pois foron os que máis me animaron, me dixeron, agora é o momento, anímate, vamos, bueno, fai un disco e preséntate, pois eso, como gaiteira solista e tal. Entonces, eu lle dixen a Rodrigo, mira, se ti és o meu produtor musical, sí. Porque para min era un paso importante dar. O primeiro disco, baseado en temas tradicionais e composicións de artistas galegos, xa tivo moito éxito e boas críticas. Abríronse as portas ao mercado internacional e levouna a ser portada das revistas de folk máis prestixiosas como a Folk Roots. No segundo disco colaboraron Rodrigo Romaní, Kepa Junquera e mesmo seu avó Xosé Manuel Seivane. Hai composicións propias e incorpora instrumentos como a batería ou o baixo eléctrico. Co seguinte, Mares de Tempo, segue imparable o éxito internacional e introduce un instrumento musical por excelencia, a voz, uns arranxos moi cuidados e unha gran variedade instrumental e, como non, volve a ser portada de revistas de música folk. Na actualidade está en plena promoción do seu cuarto disco, Os soños que volven, con temas que marcaron a súa infancia e no que se encarga do labor de produción.
En todos estes anos fixo multitude de xiras por medio mundo e o que máis lle sorprendeu foi a acollida tan especial que ten a música galega fora das nosas fronteiras. É increíble ver a un estranxeiro que non ten nada que ver con Galicia, nin ten ni antepasados galegos nin nada, e que escoita unha gaita que se lle pon os pelos de punta. É impresionante. E todo o mundo di que a gaita ten unha alma especial e un instrumento máxico. Onde máis te sorprendeu? Onde foi o sitio onde máis te sorprendeu? Que te chamara a atención? Tocábamos no Grand Park de Chicago, ao lado do lago Michigan, pois con todos os rañaceos de fondo, bueno. E chegamos ali e había 25.000 sillas e despois todas ocupadas e un montón de xente ao redor bailando. 25.000 sillas ocupadas? Ocupadas. E aparte que tocábamos cun dos meus grupos favoritos, La Botín Surrián, entonces xa era todo como espectacular. E entramos, facemos o primeiro tema e de repente empeza todo o mundo a levantarse a bailar. Pero todo o mundo, o sea, non quería ninguén escoitar esa música sentado. E entonces, bueno, pois moi ben, acabamos o primeiro tema, vou o micro a saludar e tal, estábamos encantados de estar ali co meu inglés, pit inglés particular, e de repente escoitamos das primeiras filas. Viva Cambre, jaiteira! Canto máis avanza a profesión, canto máis subes nela, cantos máis peldaños subes, imagino que menos tempo vas facer outras cousas. Bueno, depende. Eu agora, por exemplo, tampouco me privo de nada. Teño tempo para estar coa miña familia, cos meus amigos. Porque eu sei que me dixeron que che gustaba ir a comer ali día sí, día tamén. Todos os días. Sí, que cómoda, que morro. Claro, hombre, tiña que ter algunha ventaxe ter a casa tan cerca, non? Seguro que ten máis, pero esa é unha delas. Claro. E sí, pois eso, eu hoxe en día paso moito tempo coa miña familia, cos meus amigos, cando non estou de xira por aí, de concertos, sí, teño tempo máis ou menos para todo. Teño un problema, que a mí me gusta todo. Gusta vivir de compras, pero bueno, tampouco me gusta eso, cando hai moita xente ou tal. De feito, eu veño e collo as cousas e nin probo nin nada. Esa parte non me gusta. Esa é a disculpa que lle poño a miña nai cando me di que tens moita roupa, tens moitos zapatos. Eu, bueno, mamá, tamén teño moitos concertos e non podo repetir modelito. É en plan broma. A xente é bastante discreta, sabes? Eu noto que me miran, que tal. Non me molestan que me veñan a saludar e tampouco que me veñan a saludar moitísimo. Sobre todo vindo de compras. Un sábado pola noite xa como que se atreven máis. Pero non, levo moi ben e con moito orgullo de que a xente me recoñeza, que recoñeza o meu traballo e levo con moita naturalidade e con moito orgullo. Hola. Sigues sendo presumida? Tanto como de pequena ou máis, ou que? Non, normal. Non me considero tampouco aí. Gústame sempre ir ben. E
E, bueno, pois, por exemplo, polo meu traballo, pois, me gusta ir ben. Gústame vestir elegante, sí, porque penso que non por adicarse a este tipo de música tes que ir vestida de calqueira maneira. É unha maneira tamén de dignificar o escenario, non? Vaya sorte tes. Moito muñón aquí. Sí. Sorte dos campeóns. 6-5, non? 6-5. Ui, como veréis. É moi divertido. A mí sempre me gustou moito xogar ao futbolín. E dixen, cando teña a miña casa, hai de ter un futbolín. E, bueno, aquí o pasamos. Saca ahora, saca ahora. Despois de relaxarse cunha partidiña de futbolín, toca traballar un pouco porque hoxe hai ensaio. Os músicos que tocan con Susana levan moitos anos xuntos e están xa moi compenetrados. Pero aínda así, os ensaios son sagrados e gústalles traballar cada detalle. Neste último disco hai unha riquísima instrumentación. Pero xa se sabe, non todo se pode controlar nun concerto ao 100%. Hai 3 anos ou así estábamos no Festival de Aínsa e deume un golpe de risa, un ataque de risa, porque Brais confundiuse co acordeón, entón eu mirei pa Xurxi, Xurxi estaba ríndose e eu cantando e rindo, non fun capaz de prácticamente de cantar. Adiós que me voy del mundo, morena la resalada. ¿Qué dirán que Adiós que me voy del mundo, morena la... Joder, Carlos, tío. É que xa me costa bastante como me entra a risa. Nós somos un grupo e levámonos moi ben e eu creo que pois fomos formando pois unha pequena familia porque nos levamos moi ben e a verdade é que o pasamos moi ben todos por aí. Pues ese es el secreto, que tenemos todos mucho cariño y mucho respeto unos a otros. Y nada más, ese es el secreto. No es fácil encontrar un grupo de gente en donde todo el mundo se lleva bien, ¿no? Es lo más difícil. Adiós que me voy del mundo, porque la tierra me llama. Adiós que me voy del mundo, morena la resalada. ¿Qué dirán por ahí? Que te quiero, te amo y me morro por ti. ¿Qué dirán por ahí? Que te quiero.
cando escoitaba Milladoiro nos meus cascos, pois moitas veces sí que me imaginaba que eu algún día faría ese estilo de música. E collía a miña gaita e imaginaba. Sí. Entón, cando soñaba de alguna maneira con ir a Ortigueira, sí que me imaginaba sendo desa maneira, un grupo folk. E agora que xa estuveches ali, xa subiches ao escenario, xa pasaches por esa experiencia, xa cumpliches o soño, imagino que sería tan bonito como imaginabas. Bueno, foi millor. A verdade, a primeira vez que me subín a aquele escenario, creo que fora no 2000, co primeiro disco, e, bueno, fora espectacular. Eu disfrutara, pero como unha enana, porque era a primeira vez que tocaba aquí no noso país, pero con tanta xente, non? E a verdade é que pasamos moi ben, foi espectacular ver ese soño de alguna maneira cumplido. Cal é a sensación? Cando estás arriba e ves a 2.000, a 3.000 persoas bailando o son que lle tocas, literalmente. Pois é impresionante, que non se pode tampouco explicar, é unha adrenalina que soltas e... Eu teñome subido mellor enferma a un escenario e baixar sana. É unha cousa que cura, non sei. Vamos prepararnos aquí para meterles unha pequena paliza. Esta é Susana, para empezar, un strike. E iso que se cansou de dicirnos que había tempo que non viña. Pero ollo, porque non está todo dito, os compañeiros están dispostos a amosarlle as súas habilidades no manexo das bolas. Aí vai outro. E strike tamén. A partida ponse emocionante e isto a Susana anima porque é unha muller con alma de guerreira, perfeccionista e competitiva no xogo. Pero nos bolos, como en todas as cousas da vida, por moita precisión que un queira ter, ás veces o tiro sale torcido. Pero aí está Susana, disposta a darlle unhas leccións e a facer as posturiñas que se necesiten. Vexamos agora se o compañeiro pillou ou non pillou os consellos de Susana. Atención. Funcionou, sí señor, unha muller con dominio e control. O segredo, un, escoller ben a bola, 2, concentración e 3, estilazo. Non sei por que nos dá que estes homes hoxe levan a clara. A gaiteira vai gañando, aínda que iso leven un pouquiño mal. Fatal. Que lles gañe unha muller a un xogo que eles pensan que se necesita moitísima forza. No, igual que no futbolín tamén. Teño cada pique con eles porque non levan ben eso de que unha muller lles gane o futbolín, neste caso os bolos e así. E claro, con tanto pique, revancha vai, revancha ven, pasan as horas e os homes seguen tratando de deixar o pabillón ben alto con máis ou menos tino. A única que mantén o ritmo é Susana. E co día que levamos. Empezábamos ca bicicleta, vímola tocar o piano, o acordeón, fomos visitar a familia, andivemos de compras, xogamos o futbolín, fomos ao ensaio, gañamos os bolos e agora só nos queda botar unha peciña para rematar a festa. E todo isto sin perder nin o sorriso nin a alegría. E iso só o conseguen os grandes artistas.
cántame algo logo. E que queres que che cante? Algo bonito. Se subera a coller o brío, meu ramiño de alecrín, era quen de facer o niño en ribeira de Piquín. O meu corazón che mando, non hai regalo mellor, pasei a vida voando a espreitar no mar maior.